En 29 de outubro, o 3 y barra diagonal Atlas desaparecerá atrás do Sol, tal como Ablobe afirma que ese objeto interestelar gigantesco e veloz podería realizar una manobra oculta para se prender a o noso sistema solar de forma permanente. A narrativa oficial o describe como cometa pasajeiro. No entanto, os dados iniciais tornan esa explicación difícil de aceitar. Núcleo que pode medir até 20 km de diámetro, con peso superior a 33 bilóes de toneladas, exhibindo guase xiro o aceleracao nao gravitacional mesmo come gecoes gasosas intensas. Se lo estiver correcto, poderemos estar presenciando o primeiro visitante interestelar a se manter conosco, sen mellós para observar o instante decisivo. O que escapará aos nosos solos durante ese eclipse solar? E quen sairá vitorioso cuando Atlas reaparecer? O día 29 de outubro marca unha divisao implacável no calendario. Nese momento, o 3 y barra diagonal Atlas entrará na zona ofuscante posterior ao Sol, bloqueando todos os telescopios baseados na Terra. A configuracao e inexorável, Terra, Sol e cometa alinados en lina reta, con noso planeta do lado equivocado do brilo intenso. Por guase 6 semanas, o objeto interestelar máis masivo já identificado se deslocará invisível. Seu trajeto e eventuais alteracoes ficará o ocultos de olares diretos. Esa interruptao vai alén de mero contratempo logístico. Significa que os eventos cruciais o perihelio, a maior proximidade ao Sol, e cualquier posible ajuste orbital ocorrerá o fora do noso alcance visual. A distancia da Terra ao Sol é de cerca de 150 milóes de km. Durante a conjuncao, Atlas pasará logo alén diso, a 1,36 unidades astronómicas. Nenum observatorio terrestre conseguirá distinguir seu fraco clarao da fornala solar. Até telescópics espaciais como Hubble e JWST precisan pausar. Seus mecanismos de seguranca activados pelo perigo de mirar próximo ao Sol. O impacto práctico é unha lacuna de dados que se estende do final de outubro até o inicio de decembro. Rastreamento astrométrico, análise espectral, até médico simples de brilo tudo mergula na escuridao. A única chance de unha visao parcial depende de poucas sondas solares e coronógrafos. Instrumentos projetados para examinar tempestades solares, nao cometas distantes. Súa precisao e ritmo de imagens mal captam objetos tao tenues cuanto o Atlas. Para a maioría dos astrónomos, a oportunidade se fecha ben cuando o capítulo máis vital da historia comeca. Todas as indagacoes sobre fuga natural ou captura artificial, sobre cometa ou artefato, fican penduradas nesa quietude forcada. O tempo abanca, e o instante da revelacao se desenrolará onde ninguén pode espiar. A atencao de Avi se agucou no instante en que os primeiros dados fotométricos chegaran. A estimativa inicial de tamano para o 3 y barra diagonal Atlas 20 km de extensao caiu como rayo. Para comparar, o 1 y barra diagonal o un a media menos de cuarto de kilómetro. O 2 y barra diagonal Borisov, o cometa interestelar anterior, llegaba a tal vez kilómetro de largura. Jao Atlas, en contraste, era 10 veces mayor do que cualquier pesquisa esperaba encontrar como pioneiro. O valor nao era uma suposicao. Derivou do brilo do objeto, ajustado por distancia e ángulo solar, modelado con base na reflectividade conecida de cometas. Con magnet B máxima de 12 e indicios de unha coma densa e opaca que inflase artificialmente a leitura, a deducao era inevitável. O núcleo precisaba ser inmenso. O ceticismo de lo surgiu dos cálculos. Estatísticas de levantamentos prevén que, para cada visitante interestelar grande, milares de exemplares menores e máis fracos já deberían ter sido detectados. O levantamento Atlas, junto con Pan-STAR e os barredores Vera Rubin, bascula o ceo a cada noite clara, calibrado para capturar precisamente eses objetos solares veloces. Contudo, as dúas primeiras descobertas interestelares foran pequeñas. E agora, de repente, surge coloso. As probabilidades, segundo cualquier modelo populacional, desafiama lógica. Se a estimativa de tamano se confirmar ou os levantamentos ignoraran unha populacao imensa de corpos menores, ou algo raro e inexplicável está en curso. Aquí inicia o raciocinio de lo
objeto interestelar de 20 km tao cedo após os dois iniciais contradiz as leis de potencia que sustentam a ciencia moderna de servas. Os alertas estatísticos soaram nao pelo brilo de Atlas, mas por súa escala que Lassell, que contrariaba todo o conhecimento astronómico sobre o que debería existir lá fora. Para Loe, ese único dado 20 km tornouse a anomalía inicial e máis evidente en unha lista que só creste. Uma masa de pelo menos 33 bilóes de toneladas agora coloca o 3/diagonal Atlas nos anais da historia. Ese número, extraído de modelagens dinámicas e dá constancia do brilo do cometa, supera todos os visitantes interestelares confirmados até entao. Mas o enigma comeca justamente aí. A pesar de unha taxa vigorosa de ejecao gasosa, próxima de 100 a 150 kg/s, liderada por dióxido de carbono, nao a aceleracao nao gravitacional detectável. Na ciencia cometaria, iso é o dilema clásico do foguete. As ejecoes funcionan como propulsores, desviando o núcleo levemente de súa rota prevista. Para cometas comuns, até actividade moderada deixa unha marca no registro astrométrico. Desvío gradual, unha curvatura sutil para alén da mera gravidade. Porén, o banco de dados global do Minor Planet Center, con máis de 4,000 médicos posicionais, nao encontra tal desvío para o Atlas. O limite superior de súa aceleracao nao gravitacional a aceleracao observada é inferior a 15 metros por día ao cuadrado, tao reducida que, para manter tal estabilidade diante de súa actividade detectada, apenas o corpo de proporcoes colossais podería resistir sen deslocamentos perceptíveis. Os dados numéricos acentúan esa discrepancia. Considere a producao de gas mensurada, multiplique pela velocidade de ejecao e divida pela masa estimada. A aceleracao reactiva resultante debería ser evidente nos registros, a menos que o núcleo nao só seja extenso, más excepcionalmente compacto, ou que a liberacao de gases ocorra de forma perfeitamente equilibrada en todas as direcoes. Simulacoes de Monte Carlo exploran todas as combinacoes viáveis de tamano e densidade do núcleo. Para cualquier coisa con diámetro inferior a cerca de 5 km ou densidade menor que 1,000 kg por metro cúbico, os cálculos simplesmente falan. A ejecao de gases teria desviado Atlas de súa trayectoria prevista a moito tempo. Somente o corpo sólido e inmenso conciliaría as evidencias fotométricas e dinámicas. Hipóteses alternativas, como jatos expelidos hemoposica ou exata ou aglomerado de fragmentos mal unidos, demandan física ajustada con precisao e arranjos espaciais improbáveis. O modelo convencional enfrenta dificultades para armonizar eses valores sen recorrer a coincidencias estatísticas ou argumentos ad hoc. Para Loe e súa equipe, iso vai além de unha mera peculiaridade, representa unha oportunidade clara. Se a masa fora auténtica e a aceleracao inexistente, as posibilidades de orixens nao naturais fican entreabertas. A ciencia de levantamentos astronómicos se ergue sobre pilas de dados numéricos. Para cada objeto gigante como 3/diagonal Atlas, os modelos populacionais suxeren que o ceo debería abrigar milares de viajantes interestelares menores e máis tenues. A raciocinio é direto, corpos pequeños sao moito máis abundantes en todos os cinturoes conecidos de asteroides e cometas. Se o sistema de detectao estiver operando adecuadamente, os primeiros objetos interestelares identificados deberían ser os máis diminutos, aqueles que superamos gigantes por ordens de magneten. No entanto, o histórico revela outra narrativa. O Pan-STARRS, a rede Atlas e agora o Observatorio Vera C. Rubin bascularam o firmamento por anos, registrando miloes de observacoes. Súa sensibilidade evoluiu ao ponto de captar objetos de apenas algunhas dúcias de metros de diámetro, desde que se movan con velocidade suficiente, deixando rastros detectáveis. As dúas primeiras descobertas interestelares, o Oumuamua e 2/diagonal Boriso, seguen esa expectativa. Ambas serán compactas, fracas e no limite da detectao. Entao, de repente, surge Atlas. Con 20 km de largura e pelo menos 33 bilóes de toneladas, ele brila be máxima do limiar de observacao. Nada de ensame de parents menores, nada de aumento progresivo no tamano, apenas salto estatístico abrupto. Modeladores de populacoes recalculáramos valores. Se 3/diagonal Atlas for representativo,
as buscas ja deberían ter localizado centenas, quicamilares, de objetos inferiores. En vez disso, o total é de 3. Especialistas dopan estar-se do Rubin destacará esa lacuna en relatorios internos, alertando que a probabilidade de detectar o M gigante antes de seus congéneres pequeños é astronómica, inferior a 1 en 10. 000 segundo certas avaliacoes. A lei de potencia, pilar das distribuicoes de tamano, parece rompida. Ou o universo oculta unha vasta populacao de corpos fracos e evasivos, ou o Atlas é unha estecao que desafía todas as previsoes. Para quen monitora irregularidades, iso transcende a curiosidade. E o M indicio de que algo esencial nos números está equivocado, e que a saga de 3/diagonal Atlas ja altera as normas estabelecidas. Mapas de trayectoria para 3/diagonal Atlas mostram o M percurso que se mantén rente ao plano eclíptico do sistema solar, inclinado en meros 5 grados. Para o M visitante vindo do espaco interestelar, ese tipo de paralelismo é ben fora do común. A maioría dos cometas e asteroides conocidos, mesmo os originarios de noso sistema, describe órbitas que se inclinan e serpentean pela vicinanca solar. O M intruso aleatorio de fora debería cortar o plano en ángulo agudo, moldado pelo tumulto de estrelas remotas. En vez disso, Atlas desliza o ase paralelo ao disco planetario, navegando por o M canal típicamente ocupado por corpos locais. A configuracao espacial revela aínda máis singularidades ao exame detalado. Nas semanas anteriores ao perihelio, Atlas encadeia unha sucesao de aproximacoes con planetas principais. En 3 de outubro, ele pasa a 29 miloes de km de Marte, unha distancia que, en termos interplanetarios, cualifícase como raspagén. A sequencia prosegue. Máis adiante, súa rota o leva perto o suficiente de Venus e Júpiter, acumulando unha serie de sobrevoos planetarios rara fora de misoes espaciais meticulosamente projetadas. Dinamicistas orbitais procesamos dados e conclúen que as chances acumuladas de un objeto tao masivo e veloz seguir ese trajeto exacto sao mínimas. Para cada planeta, a probabilidade de unha pasaje próxima é basa. Para 3 consecutivas, ela despenca abaixo de 1 en 1000. Ese alinamento nao é mera anédota. A órbita rente a eclíptica posiciona Atlas idealmente para impulsos gravitacionais. Cada sobrevoo planetario podería, en tese, alterar súa velocidade ou curvar seu rumo. Mas o verdadeiro misterio reside en como esas interacoes empiladas preparan o clímax no perihelio. O camino parece calibrado con exatidao, como se projetado para optimizar manobras espectaculares próximas ao Sol. Para quen delineia a fronteira entre o natural e o deliberado, a rota en si atua como testemuna muda, suscitando indagacoes que os números por si son ao resolven. As primeiras imaxens capturadas pelas equipes de observatorios como o de 3 solos/diagonal Atlas revelaran algo inesperado. En vez da cauda tradicional, unha luminosidade intensa e concentrada prevalecía no lado voltado para o Sol. O M brilo que resistía a todas as correcoes por borrao de movimento ou artefatos instrumentais. Analistas de imaxens nos telescopios Gemini South e VLT examinaran minuciosamente os dados, cacando explicacoes técnicas, mas a asimetría persistía. Conforme o cometa se aproximaba do Sol, o fulgor diminuía e unha cauda común comecaba a se estender para atrás, alinada como vento solar. Algúns interpretaban iso como o M mero efeito geométrico, en cuanto outros vían indicios de unha transformacao genuína. Tal vez unha crosta se rompendo ou un surto repentino de actividade oriundo das profundezas. Espectroscopistas redireccionaran súa atencao para a composicao química do cometa. O espectrómetro NIR do JWST, en unha janela estreita antes da conjuncao solar, registrou unha proporcao de voláteis que contrariaba as previsoes. O dióxido de carbono superaba a agua en Wase 8.1. Entre os cometas do sistema solar, a agua geralmente reina como o volátil principal. Esa relacao sugería o M núcleo preservado en congelamento profundo desde o espaco interestelar ou recoberto por unha camada de geada de dióxido de carbono. Equipes de calibracao recomendaban prudencia, marcando o resultado como preliminar até que dados adicionais pudesen validar ou refutar a descoberta. As hipóteses se proliferaran.
Alguns defendían una casca de dióxido de carbono protegendo interior rico en agua, o otros culpaban contaminacao posible o úfalas no modelo. Ha discusao invadiu conversas nocturnas no Slack, con cada equipe sustentando su avisao. En Tao, no final de setembro, una onda súbita de emisao verde barreu a coma. Tanto astrónomos amadores cuanto profesionais relataram a alteracao, atribuindo a moléculas de C2 ou CN fluorescindo sopa ultravioleta solar. Na mayoría dos cometas, o verde surge próximo a O Perihelio, mas aquí ele surgió anticipado e vívido, superando as estimativas. A mudanca de sonar gerou novas indagacoes sobre as camadas de geadas voláteis e a química superficial do cometa. Cada irregularidade óptica, química, cromática acumulaba incerteza sobre incerteza. Como cometa se ocultando atrás do Sol, as respostas terían de aguardar, deixando súa esencia verdadeira pendurada entre ilusaotécnica e revelacao auténtica. O argumento de Abby depende de unha oportunidade tao fugaz que mal marca o relogio cósmico. No Perihelio, en 29 de outubro, o 32/diagonal Atlas alcancará velocidades próximas de 44 km por segundo projétil interestelar tracando uma arco a apenas 1,36 unidades astronómicas do Sol. Para cualquier objeto en trayectoria hiperbólica, ese é o instante único en que impulso isolado, uma variacao de velocidade de meros algúns kilómetros por segundo, podería inverter o destino de fuga para captura. A física nao perdoa. Para desviar de una rota interestelar de saída para una órbita ligada ao Sol, Atlas precisaría de delta V de cerca de 8 km por segundo aplicado no punto de mayor proximidade. Cualquier coisa inferior e o cometa prosegue, se envolta. Esa manobra, caso ocorra, permanecerá oculta. O ofuscamento solar cega todos os telescopios terrestres. Até os coronógrafos espaciais máis avancados terá o dificuldade en detectar ponto fraco e veloz contra o fundo solar. Os limites de detectao deses aparatos giran en torno de magnet 8 a 10, excesivamente brillantes para cometa como Atlas durante a conjuncao solar. Na práctica, cualquier alteracao na trayectoria, cualquier explosao de actividade ou empuxo artificial escaparía despercebida até o cometa reaparecer semanas depois. O sobrevoo de Marte, a apenas 29 miloes de km en 3 de outubro, trouxe unha esperanza pasajeira de imagen directa. Planejadores de misoes de alta resolucao discutiram a viabilidade, calculando tamano angular e brilo aparente. Os números fecharam as portas. A esa distancia, objeto de 20 km subtende menos de 0,15 arcsegundos, inferior ao limite de difracao 2 y crises. Mesmo como fonte puntual, Atlas sería tenue demais para ser captado. Sen características superficiais, sen jatos, sen liberacao de sondas. A cámara máis potente en órbita marciana só pode observar o veicio. Para LOE e seus aliados, esa invisibilidade compulsoria representa tanto irritacao cuanto chance. Se unha manobra for tentada, as probas se inscreverao na órbita do cometa, prontas para seren decifradas cuando Atlas retornar a vista. Tom Statler, cientista chefe da NASA para corpos menores, traca unha lina nítida na poeira. Ele se asemela a cometa. Ei como cometa. Ele se parece de forma extremamente forte, en quase todos os aspectos, como os cometas que conocemos. Esa é a base. A visao predominante considera que o triai/diagonal Atlas se encaixa, aínda que de modo forcado, na vasta e caótica familia de cometas naturais. Masa incomún, anomalía estatística, química peculiar. Cometas sao baguncados. Peculiaridades na trayectoria e sobrevoos planetarios. Coincidencia elevada a inmensidao do espaco. Astrónomos como Karen Miche Kwanza reforca mesa posicao, citando vies de Selecao, histórico irregular de levantamentos e o comportamento imprevisible de corpos ricos en voláteis. Para eles, o onus da proba recaí inteiramente sobre a alegacao extraordinaria. Alo e encara os mesmos dados pelo ángulo oposto. Ele nao adota unha escala formal, mas súa tese acumula irregularidades. Masa, tamano, alineamento eclíptico, encontros planetarios, química. Cuanto máis eses tracos se agrupan, máis robusto o motivo para unha escuta atenta. Emele na opiniao de alguén,
cuando acumulamse suficientes anomalías, a atitude máis responsável e intensificar o monitoramento, particularmente en un evento raro como o perihelio atrás do Sol, que podería ocultar unha manobra decisiva. El nao atribui un valor numérico, mas o conceito é directo, se a relacao de irregularidades se alonga, gerencia o objeto como se os riscos fossem elevados. A próxima oportunidade crucial surge no inicio de decembro, cuando Atlas reaparece após a conjuncao solar. Todos os observatorios principais estarán preparados para examinar variácoes na órbita, Rotacao e espectro. Até marco de 2026, conforme Atlas se aproxima de Júpiter, unha nova serie de informácoes avaliará se súa traxectoria continua hiperbólica ou se ocorreu algunha alteracao. O esquema de decisao nao envolve pontuar irregularidades. Trátase de acompanar previsoes concretas e refutáveis. Se a órbita a seguir o rumo previsto, o modelo natural prevalece. Caso contrario, a discusao abancará para estagio inédito. Por enquanto, a única convictao reside no fato de que a narrativa hingis no que os dados mostrarao ao fin do período de blackout. En 29 de outubro de 2025, o 32/Atlas pasará atrás do Sol, interrompendo toda observacao terrestre exactamente cuando RV Lobo afirma que unha manobra de reversao de juramento podería fixalo en noso sistema solar. O tamano estimado de 20 km e a masa de pelo menos 33 bilóes de toneladas, aliados a unha aceleracao nao gravitacional insignificante e unha proporcao de dióxido de carbono para agua próxima de 8,1, atendem as expectativas do DFI para o cometa interestelar natural. No entanto, até o momento, nenhuma proba direta valida unha origen artificial. A posica oficial da NASA sustenta que cometas podem presentar condutas imprevisíveis e que diversas indagacoes, como a origen de súa fase espectral verde e a esencia real de súa rota, permanece aberto. Ao emergir en decembro, os novos elementos orbitais e asinaturas químicas de Atlas oferecerá o teste definitivo. A tela, a única certeza é a exigencia de vigilancia meticulosa e diálogo científico aberto.